Cuaderno de bitácoras. Fai xa moito tempo que salimos da Estación Espacial de Laxe. Agora, perdido no espacio, solo podo pensar nunha cousa. Cuantismo tempo levo sin foder. Tamén é verdad que traía acumulado de cando estaba na Terra, pero levo muchísimo. Os meus compañeiros dormen. Que pouco valen, para dormir e para comer, hostia. Como se nota que o de ser astronauta é funcionariado. Apuntáronse polo que se apuntaron, non para vivir a experiencia, que pouco me apuntei eu. A ver se había extraterrestres cachonda. Estamos nas últimas, pasando moitas penurias. Só nos quedan porros, churrasco, pulpo, é todo congelado. A nocilla fai meses que se acabou. Estamos vivindo un infierno. Na inmensidade do espacio solo podo pensar nunha cousa. Nas ganadas que teño de botar un polvo. Só dicen, sí, pero é que estou máis salido con que inventou as muñecas hinchables. Que ese tipo, que se fodeu para saber que eso podía ser boa idea? Unha colchoneta da playa, un neumático do tractor. Vamos a ver, a mí chámame exquisito, pero non ando metendo a pirola en objetos inanimados. Quitando a miña exmoza, claro. Tamén boto de menos a posibilidade de ir pagando. Non por ir, pero senón por saber que está aí. Porque eso dache unha seguridade. Vas falar cunha chavala e ti vas máis tranquilo, porque, bueno, se non se concreta non é un fracaso, solo é un fracaso económico. Oi, para, que me doi un pouco a cabeza. Vou me chutar un poquito de morfina. Aí estamos, hostia. No espacio non se veu para sufrir, ao que teñas un pouquillo de dolor é a mellor chutarse morfina. Só entenderedes cando sexades astronautas. Pois non me dicindo, saber que está aí o puticlo. Dache un pozo, hostia, un saber estar, vas a andar chavala con tranquilidade, porque sabes que si queres, fodes, habendo cartas, fódese. Iso tamén non notan elas, ven un tipo tranquilo, seguro. Por eso eu aconsello sempre deixarme o coche diante do puticlo, porque así as chavalas xe entran a duda. Bueno, vamos pasar revista. A ver, o negro está. Correcto, mira como se arriba o Silva, que cabrón. Non sei como se deixo ver. Aí, o cortinillas, moi bien. Vou guardalo a xusta que mañán dáselle outro repasito. Ai, Wendy. Sálvaste porque somos compañeiros. É porque me dixeche que non 12 veces. Iso tamén influeu. Bueno, vou matar. Non vai a ser que pasa a Guardia Civil Intergaláctica e me quito os puntos. E xa ando con eles escasos. Vou puñelo anti-estornudos. Malo desto é que cando botas o peido cómelo ti todo. Ai, el espacio. Que maravillosa idea non haber quedado na casa cuidando o bar de meus pais. Non quería ser hostelero, que era moito traballo. Ai, me cago na virgen. Por non faerlle 4 tapas, Dios. Tamén podían haber metido algo de ropa de cama, que non tendo un frío. Na Administración Aeronáutica e del Espacio da Costa da Morte non cuidan nada al menaje do hogar. Ven a nave que falta de todo. E lle mandaron email queixándome. Monolandia. Está xente dormindo, fai falta andar a berros. Hai que haber educación, Gil, perigo. Dios, patos caralledirmo. Tô como cando vas 3 días seguidos á festa da parroquia. Madre mía, ver un poco o corpo. Dios, pero que fuña todos os verbos. O que pasou aí, madre mía. Hostia, que estropeadirmo está la virgen e esas barbas. Está ver ben. Hasta eu tamén teño barba. Pero non recordo haber bailado un suá, un mátalas. Que pasou aquí? Hostia. É Wendy. Wendy, estás ben? No, única chavala, pero por que eres tan cruel, Dios? Ala, e por riba agora chove. Me cago hasta nas baixas presións. Chon. Ata aquí outra loucada do Braxe da Telejaita. E xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo. E quedades como adiós.
suscríbete, mardalla like, suscríbete, mardalla like. E se te gusta, compartio cos teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalla like.